teu mozo é un asesino. Mira como fixo antes no partido. Algo farías. Estar a piques de marcar un gol. Ois, é certo, coi. Xurxo quere doarlle un ril á moza. Tío da confidencialidade, non... Vamos, que é certo. O que fan algúns por amor. Hai que ser pim-pim, nin que fose tan guapa. Está detrás. A ver, Xurxo, tampouco é... De min podes dicir o que che pete, pero de María ninguna palabra, oiches? Outro negrón para colección. Veña. Pero este gañacho la pulso, tío.